pero o pasado tamén pode estar enterrado nunha cuneta ou nunha tajea. É importante que cada quen poda collelo e poñer ese pé nese pasado para saltar e afiar a realidade no futuro, nomeando perdidos. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Afiadores da realidade.